No ano 1999, eu descubro o libro de Ricardo Gorriarán, a biografía do autor. Falei con Ricardo Gorriarán e dixen, que pasou aquí, Ricardo? Como eu non estou enterado? Como os meus pais nunca me dixeron nada? Como a miña familia nunca me falou deste poeta? E Ricardo dixome así moi claramente, porque hai medo, Baranga, hai medo. Enfadeime, dixo, non pode ser. Hai que recuperar este poeta. E dixo, bueno, Ricardo dixo, fai o que queiras. Eu non o vou facer porque son familiar. E dixo, bueno, eu póñome. Pois agora, por que non facer un Florencio grande, de 2 metros, nesta posición? Hai unhas fotos onde el vai andando así, esa posición ten movimento, ten forza, entonces eso voulle poñer unhas rodas e vou non levar polas zonas e a ver como funciona. Pero a xente xa o ve a él como un icono, é unha parte das letras galegas e forma parte do pueblo. E digo, saca aí que o Florencio móvil.